nós somos un grupo que está bastante relacionado con diversas actividades apícolas. Por iso, unha das últimas líneas de investigación que temos é o estudio da vespa velutina, que é unha especie que está causando un gran impacto no que é o sector apícola. Ben, que estudamos nós sobre a vespa velutina? Pois estudamos un pouco que é o contido das trampas, que é o método de control que hai ata ahora, o principal, vamos, de cara a reducir un pouco o impacto desta especie. Vemos que, aparte, estas trampas non son específicas, senón que caen outras especies, outros individuos de outras especies. Tamén estudamos un pouco as relacións das condicións meteorolóxicas, xa que non cae o mesmo se está a chover, se está a facer frío, por exemplo. De cara a esta charla tamén temos máis estudios, pero de cara un pouco a esta charla, dicir que facemos descripcións dos niños que veñen de apicultores directamente, ou senón tamén dos boteiros que colaboran